Moi boa xentiña, benvidos ao novo playlist de Canedo Rock para Badal Novas. Hoxe, co gallo do Día Internacional da Muller, o dedicaremos a algunhas bandas nas que elas son as protagonistas absolutas. Comezamos na nosa terra, con Bala, un dúo de guitarra e batería cunha mestizaxe de estilos que pasan polo punk, o stoner ou o grunge, todo levado a un terreo propio que xunto cunha enérxica posta en escena fan nas cando menos diferentes a outras propostas musicais. Maleza é o título do seu último disco e Agitar foi o seu primeiro videoclip. Xa con 2 discos publicados, Pauliña é o proxecto musical de Paula Chaves. Cancións con personalidade cunha mensaxe clara e directa a ritmo de rock, folk ou pop nunha mestizaxe musical moi persoal. Non é ficción foi a canción que se deu a coñecer e o seu primeiro videoclip. Baixar o lombo pa que coman só os cantos é un oficio que todos vamos herdando. Non é ficción o que vos estou contando, nacín fai pouco xa me estaban controlando e ti persistes que a loita rematou e nos pensando que aínda non. Mais manipulados, con leis de merda e cos puños ben atados. Xa nin falemos das mentiras que contades, a policía xa non ten autoridade. Non é ficción o que vos estou contando, na fin fai pouco xa me estaban controlando e ti persistes que a loita rematou e nos pensando que aínda non. E nos con verbas defendemos ideais e vos polos cartos estades a matar. Capitalismo e neglixencia son as chamadas novas formas de violencia. Non é ficción o que vos estou contando, nacín fai pouco xa me estaban controlando e ti persistes que a loita rematou e nos pensando que aínda non Nervosa é unha banda de thrash metal formada no Brasil, que a base de duro traballo fíxose un nome na escena metaleira mundial. Agora, cunha formación renovada, a cabalo de Brasil e Europa, coa coruñesa diva satánica como a vocalista, veñen a presentar o seu novo disco Perpetual Caos por toda Europa. Visitarán España e Portugal neste mes de marzo. And the Ruins é o seu máis recente videoclip.
As portuguesas Anarchic son unha enérxica banda de punk rock con espírito e actitude loitadora, como ben demostran nas súas cancións e nos seus concertos. O seu último disco, Loose Ends, foi publicado xusto antes da pandemia e No Friend foi un dos seus videoclips. A cadilada de do rock alternativo das coruñesas Agorofobia levounas a gañar o premio Martín Codas da Música na categoría rock no ano 2016 e tamén a tocar nun bo número de festivais, nos que non fixeron máis que gañar seguidores. Publicaron o seu último traballo, Unaligned, no 2019 e Salvation foi o seu primeiro videoclip. You can
Recordade que na nosa canle de YouTube podedes encontrar este programa cos enlaces a cada videoclip e os sitios das bandas. Ademais de moito máis contido. Vémonos e que non nos falte a música.